Moi boa tarde. Estou flipando, o sea, que estabades todas aquí en fila india, pero, mi madriña, a que hora chegastes? Isto de programar o directo ten o seu rollito, pareceme genial. O sea que xa estabades todas por aquí. Por aquí está Cristian, que de la nada, porque estaba dando un paseo hai un pouco, que a vin eu nas redes sociales, que me escribeu, que me dixo que estaba por, como é? A acordar mañá. Bueno, ao mellor tampouco non quere ela que o diga, que ao mellor depois atacan os fans por ali. Pois bueno, estaba, agora xa sei. Vaya. E agora xa está aquí, o sea, ten tempo a todo, hai xente que ten tempo a todo, non sei como facedes para ter tempo a todo, Bueno, moi benvidas. Vou a intentar non reírme moito, non falar tampouco moi rápido ou moi alto, porque, pas que non sabedes, teño un catarro jopo, o sea, xa estou casi curada. Pero a semana pasada tuven que deixar de facer as miñas labores periodísticas non, o sea, porque tiña un catarro importante. Estou mellor, pero non estou ainda ben, o sea, que se me río moito ou tal, provócome tos. Teño aquí preparada a miña infusión. A ver se sabedes que lle botín hoxe para me axudar a expectorar, o sea, para me axudar a calmar os bronquios e así a garganta. A ver, como teño aquí o alumnado. Bueno, mira quen anda por aquí. María Nieves Meroleites. Hola a todos de parte de Carliña. É a fillada. Non me daba conta. É que ten un nombre rarísimo. A filladiña, Carliña, que tal, miña guapa? Xa estamos por aquí. Sempre me aparece en verde. Non sei moi ben polo que, pero, o sea, que me aparece como a de primeira, non? Xa anda por aquí. Un biquiño para Carla, a miña fillada preferida. Bueno, todas as filladas e afilladas que temos no canal son todos os preferidos. Pero Carla, como nunca falla aquí, pois entón, sígueme preocupando Lucía, que non sei que é deles, non sei. Hola, que tal, Nieves, desde Vigo, que tal? Moi boa tarde, Pilar Mintegui, desde Haia. Hai un sitio que se chama Haia, aquí. O sea, porque aquí dicimos Haia. Pode que haia naranxas no chan despois de ventar, pode que haia mal tempo despois de que chova, pode que haia marejada despois de... Pero non sabía que había un sitio que se chamaba Haia. Bueno, pois eso, donde outra xente di haxa, pode que haxa mal tempo, nós dicimos pode que haya, ou pode que haba mal tempo, aquí. Anda por aquí Monse, hola desde a Serra do Galiñeiro, que tal estás, Nusquiña? Vas mellorando, un saludo para toda a comunidade, iso que vai sempre por diante. A primeira agradecida son eu de que esteades aquí e de que queirades estar aquí, xa me estaba emocionando eu falando, non? Se non falo con ninguén, non toso, vou ben. Cando vou pasear polas mañás, si que toso, pero aliviame moito, e agora levaba todo o día sin toser, porque levaba todo o día a facer cousas de escribir, entón, pois, estaba ben. Hola, comunidade, que estamos todos un domingo máis. Dinos Mar, que volveu a cambiar a foto, porque non lle reconocía a foto e non sabía quen era, así que tal, moi boa tarde desde Vigo. Menudo equipazo ten Nusca, pois si, Xeli, estou moi orgullosa do equipazo que temos aquí. Hola, Carliña, como vai a túa hortiña? Mira, que guai, o sea, xa lle pregunta, Monse, pregúntalle que tal. A ver se lle respondeu. Hola, Monse, así que lle respondeu. Vai ben, a nena non para de traballar, gracias por preguntar. Eu espero que os semilleiros aqueles que estean indo ben. Recordade que un semilleiro non é o sitio definitivo da planta hasta o trasplante definitivo.
Un semilleiro é un sitio onde poñeras a germinar sementes e despois, cando están máis jopeteiras, sería interesante pasalas antes a un cacharro un pouco máis grande, que desarrolle raíces, e máis estando aínda en xaneiro, e tendo xa os tomates semillados, que era algo cedo pos tomates, pero bueno, pasámolos a un cacharriño máis grande e mantémolos igual non a intemperie, porque é moi cedo para sacalos para fora, vale? Entonces, eso, que hai que ir pensando, Carliña, en cambialos a un cacharro un pouco máis grande para que vayan desarrollando as súas raíces pouquiño a pouco, antes do trasplante xa definitivo. Por certo, que acabo de ver un comentario que me puxo ahora Mar, moitísimas gracias Mar, seguro que xa o puxo outra xente que teño aquí, as secretarias super eficientes, que sempre vos recordan que lle deades ao dedo. Hai que dar ao like, porfa. Xa sabedes como vai isto, o canal vai ben si vos interactuades con el, non é necesario gastar un peso para axudarme, só darlle ao like, ou falarme nos vídeos, compartir vídeos ou falarlle dos meus vídeos a outra xente para que se veña suscribir ao canal, que é gratis. Entón, eso, recordarvos que lle deades ao like, que para min é importante. A ver, solo levantamos la mitad del dedo. Con que levantedes solo este dedo xa lle chega, que lle deades ao chisme de pulsar. E funciona, vou vos dicir unha cousa, que moita xente estades aquí a despistades, non vos acordo de darlle ao like, que a min tamén me pasa, que moitas veces vexo vídeos de xente que sigo, e sigo pa diante, pois doume contejo, non sei se din ao me gusta, se me acordo volvo para atrás, eu sei que é así, pero para iso estamos aquí, para recordárvolo, e funciona porque había 70 me gustas e sai 91, a pesar de sermos 130 personas, que falta casi a mitad da xente dándolle os me gusta. Teño un peramelón con 3 frutos, cada un debe pesar 300 gramos. María del Carmen, faltanme datos, non sei de onde eres, porque pode ser que non acabe de madurar moi ben. 300 gramos é o normal de un peramelón. Poden chegar a pesar medio quilo ou un pouquiño máis sin problema ningún, o sea, que é unha fruta que é grandota, aínda que eu teño visto a vender, o tamaño da fruta cando se vende é como... non sei, o tamaño pouco máis que non sei dicir, así, canto é así, pois, non sei, como de 12 centímetros ou así, o sea, que non chega a pesar máis de 150 ou 200 gramos, pero o normal é que sean grandes, aquí na nosa terra, que se dan super ben. Eu, mira, teño aínda os pepino melón, os peramelón, en plena produción, o que non están é con flores, porque lle caeron todas co temporal que hubo aí atrás. O temporal sí que é matador de flores, non polinizan ben, non cuajan, morren. Pero os frutos que quedaron logrados en setembro, outubro e noviembre están medrando sin problema ningún. Que pasa? Que con tanta humedad teño unha piel tan delgadiña e tan delicada que... logo se pon mala, se leva un golpiño, e por ese pequeno golpiño, pois entran un montón de bichos que teñen fame, que lles chama a atención, que é dulce, e que entran a comelo. Aínda hoxe a mañán, facendo un vídeo enseñando, o que pasa que non editín aínda, e teño aínda aí no teléfono, a ver se vos lo poño mañán, hoxe a mañán aínda collín unha fruta para comer, estaba de vicio, e querendo enseñar outra, caeume sin querer, quedoume na man unha fruta verde, pois que pode pesar ben 400 gramos ben, enorme, é un pedazo boloco así de grande, pero ainda estaba verde. Dou moita pena, pero como é unha fruta que é climatérica, isto significa que madura, é capaz de seguir o proceso de maduración, se chegou a toda a súa extensión de volumen, é capaz de seguir madurando fora da súa nai, da planta. Chamas así, climatéricas. Pero, bueno, puxen aí no frutero rodeada de masáns, que lle axudan moito ca hormona da maduración, digamos, porque a masán desprende moita máis.
e a ver se son capaz a lograla. Pero teño aínda frutas na horta, agora, para madurar. É que é fantástica esa fruta, é fantástica. Ya estamos subiando os deditos, moi ben, xa estamos en 105 dedos, pero bueno, tamén subimos en xente, que somos 143 personas. Entón, se acordádevos de darlle o like. Hola, Lucía, hola, María, millórate, moitísimas gracias. A ver, é un catarro, non é gripe. Eu tuve unha gripe só unha vez na miña vida e foi porque me obligaron a vacunarme cando era unha rapaza, unha chavalita. Non teño gripe, pero este é un tipo resfriado, non sei se é un virus como o COVID, ao mellor, ou algo así, que mutou ou que sei, non sei, dame igual. Pero, bueno, tuve 2 días fiebre, tuve así con moita tos, pero xa estou bastante mellor. Bos días, Luzca, esta semana non fostes á radio. Mandaba unha pregunta, estaba esperando por ela como agua de maio. Jesús, manda unha pregunta aquí e non me mandes en 4 mensajes, mándame nun mensaje solo e ponme algúns dibujitos para que me chame a atención, porque senón é moi probable que o chat corre moitísimo e que non avesa. E intento te axudar agora aquí. De todos os xeitos, a pregunta que mandes á radio, na radio se vai a quedar. O sea, que hai de contestar máis tarde que cedo, ao mellor, pero vou a contestar fijo. Esta semana non puden ir á radio, nin fun dar as miñas clases, nin fun a ningún sitio, tuve que anular todo, porque xusto estaba con fiebre, o sea, estaba empezando o proceso catarral fuerte, non me encontraba nada ben, estaba cansadísima, estaba mal, non podía falar porque tosía enseguida, a fiebre non me dei dolor de cabeza. A onde vas así? Para a cama dereita, entonces pois non puden non puden ir á radio. Tuven que anulalo. Pregunta aquí tamén Juana Vidal se fun á radio. Non puden ir á radio. Hola, moi boa tarde desde Marín. Hola, Chusiña desde o Bierzo. Que tal, Castela García? Que tal? Moi boa tarde. Nusca, ¿cuánto tiempo hace que no puedo hablar contigo? Te veo, ¿quién eres? Conchi Monge. Ah, pois sóname o nombre, que no puedo hablar. Te veo un día más tarde, pero en directo no puedo. Ah, vale, Conchi. Seguro que me sona o teu nombre de que contestas ao mellor moito ou falas comigo, porque me sona o nombre, nada, pois encantada de terche logo no directo, se sempre me tes que ver en diferido, pois encantada de terche aquí no directo. E aquí, claro, Pilar rise de min porque soy de Haya, en Guipúzcoa. Claro, non é aquí en Galicia. Eu penso, non sei porque sempre penso que todas as que estades aquí son desde aquí do lado, que non son desde Estados Unidos. E aquí hai xente de todo o mundo. Fala despacio. Sí, teño que tomar alento, é verdad. Pero sabedes que pasa? Que non son consciente, sí que son e non son consciente de que aquí hai xente de todos os lados do mundo, ou se non moito, pero hai veces que a interacción da xente de Argentina, de Latinoamérica e así, é unha pasada, a xente que estades aquí no directo. Ou se ao mellor tamén non están falando ou simplemente non vin eu os mensajes. Bueno, preguntimos se sabíades que levaba a miña infusión de os para axudarme aquí a expectorar, non? Así co... Eu sei que hai xente que puxo eucalipto. O eucalipto non é bo para tomar así. O sea, non digo aceite esencial ou así, pero eucalipto en sí non. É bo para facer vaos, fervelo nunha pota e poñerse así ca toalla a facer os vaos, digo. Pero non para tomar así en infusión. Pero houve xente que dixo aquí Milenrama que tamén estaría ben. Non sei quen máis dixo por aquí outras cousas. Nusca, tienes que ponerte buena moi pronto, te necesitamos mucho. Muchísimas gracias, Eva. Bueno, pois
Perdón por el retraso, vengo de estar con mi padre. Tengo que aparentar que me importa para que no me desenade. Lador. Dixen que non me podía rir, así que non me fajades rir. Mira, aquí María dime, un requemado de miel, limón, naranja y lima. Genial para la garganta, eso sí. Tienes el estómago, si tienes el estómago delicado, es fuerte. Non sería mala idea, pero véxolle un pero ao teu mejunje. A ver, que non hai mejunjes que sean malos, pero neste caso, se requemamos mel, a mel requemada non é boa. A parte de que se sube de certa temperatura, que é moi pouquiña, a pasar de, non sei se son 40 ou 50 grados ou menos incluso, perde totalmente as propiedades que ten. Entonces a mel pasaría a ser un endulzante normal, aínda encima queimado. O que si é bo é azucre requeimado con coñá e cunha yema de ovo. Eso sí que é bo, pero antes de ir para a cama, porque te fai sudar moitísimo. Pero non, limón sí que tiña, pero manzanilla, porque non é que teña nada antitusivo a manzanilla, pero sí que é relajante, axuda a relajar todo o que as cuerdas bucales, de estar ao mellor a toser, de ter un pouquiño de inflamación, por iso decidín botar manzanilla. E despois, o resto é moito tomillo normal, non é tomillo limonero, porque o tomillo sí que é expectorante, este sí que axuda ao tema dos bronquios, cando tes tose, cando tes catarros. Tomillo, teño o tomillo aínda aí sin quitar das ramas, pero para facer infusións e así, o tomillo vai genial. Tamén lle podía haber botado a mellor, por exemplo, un pouquiño de salvia, porque a salvia non é que sea expectorante, pero sí que axuda tamén a relajar o tema dos bronquios e testos. Pero o tomillo é expectorante, entonces tomillo. E botinlle tamén un cachiño de limón, con tona e todo, o sea, fixenlle así, para botarlle ben todos os aceitiños da piel, e despois estruchino, deixino aí na agua quente, e a hora que xa está para tomar, non antes, polo que dicía aquí a miña amiga María Esther Plates Fernández, de requemar o mel non pode pasar de certa temperatura se non queremos que perda as súas cualidades. Entonces vou a botar un pouco de mel, mira, está cristalizada de todo, este mel da casa, non sei se me está vendo quen mo regalou, miña amiga, é como un granulado. Ai, que rica está mi madriña. Un cacharriño moi bonito. E para que non perda as propiedades todas, pois vou yo añadir agora a miña infusión de tomillo con manzanilla, limón e mel. Isto vai me axudar moitísimo. A ver, Nusca, primeiro conectarse, segundo, darle al me gusta y luego disfrutar de tu compañía. Y de todos los seguidores, que es un placer. Adela Lago, vas a levar o Óscar hoxe, porque é un comentario moi bonito, como para desperdicialo así. O sea, é fantástico. Mais é o orden perfecto. Conectarse, darlle ao like, para que non se vos olvide, repetir que é gratuito, para que non se vos olvide, e depois, pois nada, disfrutarmos uns dos outros da compañía. Eu semillei os pimentos, pero deberon asustarse porque non miro na ser ningún. Celi, mira unha cousa, os pimentos sí que era hora xa de plantalos, en diciembre xa, non agora xa en xaneiro. Eu este ano xa nin o semillo siquera, porque teño algunha semente que non vou encontrar en planta, que o sei seguro, pero da igual só plantarei po ano ou máis pa diante, ainda que me veñan tarde.
pero xa había que semillalos en diciembre. Pero o pimento necesita calor, necesita polo menos unha temperatura de entre 14 e 18 grados para poder germinar ben, digo, porque se non pode estar na terra un ano inteiro. Un ano inteiro, e dígocho, porque eu donde planto os pimentos, ás veces cae algún pimento de podre ou que non vin e quedou ali ou doume igual e deixino quedar na terra. E despois, cando planto ali outras cousas, cando chega maio ou junio, chega o calor á terra, quentas a terriña, empezan a aparecer todo plantiñas así, todas xuntas, onde estaba o pimento podre. O sea, quedaron como invernando ali na terra hasta que lle foi propicio o calor. Entón, os pimentos non están asustados, Celi, simplemente necesitan caloriño. Eu non sei onde os tes, pero aconsello che ou poñerlle unha cama quente, hai incluso mantas térmicas de enchufar para semilleiros, que non valen moito, incluso hai semilleiros que xa aportan este calor específico, logo, que sea un calor moi tenue, un calor moi pouquiño, para non chegar a queimar nunca a planta, pero é un tipo como de semilleiro que os hai a vender, non suele ser moi caros, e teñen por abaixo pois como unha resistencia que dan como un caloriño sempre continua a planta e fai que a planta pois que vaya millor e que non teñas que estar a ter cuidado, porque ti imagínate, quenta un pouquiño o sol, vaste co teu semilleiro e vas e polo soliño, pero claro, polo soliño ao mellor no alfeixar da ventana, e esa pedra da ventana está tan fría de haberlle dado o frío toda a noite, que ao mellor ese frío non chega a quentar a terra, é moito calor arriba e poden abafar as plantas. Quero dicir con isto, tes que andar co semilleiro do calor para o calor, porque de noite hai no que meter dentro, se non lle tes calefacción ou algo, ou se non ter unha solaina preciosa onde sempre fai moito calor, ou se non o que teñen os teus pimentos non é que tean asustados. Eu penso que están esperando a que lle dea máis o caloriño. Xa virá, muller, xa virá. Non te preocupes, e mira unha cousa, os pimentos, se non vos veñen a tempo, non é a preocupación máis grave do mundo. Quero dicir, esperas a que sea abril, maio, iba a dicirse a maio, pero bueno, ao mellor abril en algúns sitios tamén, pero abril e maio é valos comprar, que xa hai viveiros que xa se encargan de poñerlle a cama quente, de telos ao caloriño, para que sean grandes, fuertes e bonitos, e para que ti compres xa solo a planta. Que quente está. Está rica. Ai, que rica está. Está moi rico, moi rico. Quitarle a flor da manzanilla. Ai, isto está moi bo. Que podemos plantar agora ca lúa a medrar? Mira, si María Beceiro, mira, si aínda non plantastes chícharos ou tirabeques ou así, pódelos plantar agora, ca luna medrando, non lle fai mal ningún. O sea, o chícharo non vai a espabilar máis porque a luna estea medrando, non vai a irse a flor antes porque estea a luna medrando, non vai a estalotar como estalota, por exemplo, unha lechuga ou como pode estalotar unha planta que medre de contacto. Entrando calor, Dios mío, non sei por que encendín o lume. Por certo, teño o lume encendido. Vou vos a poñer a imagen bonita, así de fondo. Que vos parece? Ben. Pero a min dou un calor xa. Podes plantar os chícharos, os tirabeques, e podes plantar calquera tipo de crucífera. Podes plantar, non semillar, pero plantar repolos, brécole, coliflor, lombarda, así, podes plantar o que queiras. Hola, buenas tardes desde Asturias. Yo antes de entrar ya le doy al me gusta. Eu non sei como se fai eso. O sea, antes de entrar xa, darlle ao me gusta. Iso é como quen xa sabe que antes de entrar nunha casa ten que limpar os zapatos na alfombra. Ou para que está na alfombra. Pois, mi madre, espera, voulle dar os mensajes todos para... Mima, pero eu estaba no principio de todo.
quedáronme como parados aí, como bloqueados, Dios mío. Bueno, ahora que estou arriba de todo vou empezar a baixar. Lume hermoso, non che dixo eu que tiña isto mal aclarado. Teños en caixa de Porispan, moi ben, e con tela do frío cuberta por arriba, moi ben, Celi. Dalle tempo, As sementes eran viables, eran túas, tiñan todas semilla dentro, non vai a ser. E outra cousa, non meterás o semilleiro demasiado empapado, que ao mellor chegaran a pudrir as sementes, porque é algo tamén co que hai que ter cuidado, e non usarías terra da horta, verdad? Para os semilleiros sempre é mellor coller terra comprada, un sustrato pobriño de todo, o máis pobre de todo, mesclado con fibra de coco a poder ser, ou con algo que sea inerte, como area ou así, sabes? Mesclalo con algo inerte, para que as sementes germinen non necesitan nutrientes. Non se pode comprar un sustrato, hai específicos para semilleiros, e se son específicos para semilleiros xa non teñen esa carga de nitrógeno ou de fósforo, nin de potasio, nin de calcio, ten que ser moi inerte, porque realmente unha semente germinache en unha servilleta mollada, para empezar a botar o germen, e a raíz non lle fan falta nutrientes, porque, claro, un exceso de nutrientes pode as queimar de repente. A terra da horta non é boa usala para semilleiros porque che van a nacer moitísimas plantas que non vas a saber o que son. E máis pode vir con patógenos, pode vir con algún tipo de hongo, pode levar algún tipo de... Eu para semilleiros prefiro, para semilleiros de plantas solanáceas que queremos plantar agora, berenjenas, tomates, pimentos, lechugas, esas cousas, sí. Agora, eu semillo directamente na miña horta, nos meus bancales. Teño feito moitos vídeos de semillar directamente e cubrir na terra da miña horta. Pero tamén eu xogo un pouco ca ventaja de que eu conoso ben as plantas polos seus cotiledóns. Sabedes, esas dúas primeiras folliñas que botan as plantas sin que sean as plantas secundarias e non teñen nada que ver, non se parecen en nada á planta de verdade. Claro, eu conoso as desde cotiledón, e cada planta ten un cotiledón, pois, diferente. Bueno, cada planta non, cada familia de plantas ou cada especie de plantas ten como o cotiledón diferente. Non porque conosas un, conoses todos, iso non. Pero, claro, eu xogo con esa ventaja, e se vexo que me nasen as plantas que eu non sementín, teño dúas opcións, ou arranco as que me están nasendo, que non son esas, ou volvo a semillar o que plantín, porque as semillas poden fracasar por miles de motivos. Eu non me frustro, nin me paro a preguntar, pero por que non me irían ben estas sementes? Ela, por que non me... Joder, plantín 2 veces esta lechuga e non me naseu. Tiro co sobre, directamente, que non fai falta cuestión. Un sobre de sementes vale 1 euro e pico ou 2 euros. A ver, que non é tirar cos cartos, pero é que escápase tanto ás mans da xente que selecciona as sementes, de que ao mellor un pouquiño de humedad, ou que non anden ao mellor con guantes cando as manipulan, ou calquera cousa pode fallar en un sobre de sementes. Entón, se botalas unha vez, todo isto, claro, digo porque é un sobre de, se compro un sobre de semente de lechuga, dúrame 2 anos, ben cerradiña no seu paquetiño, e dentro dun tupper de plástico ben cerrado, que non estea nin ao sol nin á humedad, pode durar 2 ou 3 anos, non pasa nada. Pero é que eu non semillo, iso de sementar un sobre enteiro de lechuga é unha barbaridade. O sea, con semillares un pouquichiño que che collen na puntiña dunha cuchariña así, xa che chega. Si un pouquiño así de sementes que collas ca man, xa son 3 dúcias de lechugas. E o sobre trae, non sei, así a grosso modo pode traer 500 sementes. Pa que as queres? Non vale a pena. Dios, que rica está a miña infusión de hoxe.
Os pimentos os semillou en diciembre. Bueno, pois dalle tempo, Celia, se non quedamos un día ou máis ti e vámonos comprar ao mercado, ao mercadillo. Vamos ao mercadillo por aí chulo, a Padrón ou así. Hola, ¿cómo está tu madre? Es unha reina, es encantadora. Gracias, Elizabeth. Pois está moi ben, non vou moito xunta a ela por culpa de non pegarlle e tal, pero bueno, estuve con ela o día antes de saber que eu estaba mala, estuve con ela tamén outro día, e agora, pois nada, falamos por teléfono porque non quero estar moito en contacto con ela. O que o menos que quero eu é transmitirlle isto a miña nai, porque o catarro é jodido e pásase mal. Entón, pero bueno, moitísimas gracias por preocuparte por miña nai. Tamén ayuda moito la taza. Eso é verdad. Sabedes por que o di? Mar, porque esta taza regaloume a Mar. Eu non pido regalos, é de verdad que a min non, e máis non son unha persona que encaixe ben os regalos. Non sei como actuar con eles. Eu prefiro, non sei, traballar, comprar o que me fai falta e así. Pero que a taza esta, Mar veu, e dixo, esta é panusca. É tal cual para min, porque máis é de medio litro. Podo meter a man toda inteira, así, que isto, para min é moi de agradecer. Porque a min gustame moito as tazas. Non é que me guste coleccionalas por ningún motivo, pero non sei por que motivo teño moitas tazas. Gústame. Bueno, porque tamén tomo moitas infusións. Entonces, pois, gústame. Que bonita esta, ou así. E desayuno sempre en tazóns deste tipo. O sea... entonces, claro, Mar veu e dixo que esta taza fixeron na panusca, pintada a man, un pavo real, 1000 colores, preciosa, de medio litro. Entón, claro, a taza axuda. Gracias, Mar. Que rico está esta infusión. Tengo un naranjo que me trajeron los Reyes Magos. Vivo en Asturias, cerca del mar. ¿Cuándo puedo pasarlo a la tierra? Rosalía Muñoz García. Muñoz García. Teño un cuñado, Muñoz García, tamén. Bueno, ten un naranxo que lle trouxeron os Reyes Magos, en Asturias, cerca do mar. Los naranjos, a ver, non é que os naranxos vayan a sufrir co frío, porque son árboles que sempre hubo na costa cantábrica, Galicia, Asturias, toda a franxa cantábrica, toda a vida. Non había casa que non tuvera limoeiro naranxeiro, e algúns tiñan mandarinas. Danse ben co frío. Que pasa? Que o trasplante é como un momento delicado para calquera tipo de planta, de árbol, tal. Eu diríache que esperaras non a que fixera demasiado calor, pero tampouco agora co frío. E agora co frío, pois non o trasplantaría. Se está en maceta, bueno, dependendo do grande que sea a maceta, se non, eso. O que sí te aconsello é que lle busques un bo sitio, porque os cítricos, cada vez máis, e non podemos evitar, teñen máis enfermedades, porque o clima que temos está cambiando, cada vez fai uns invernos pois menos drásticos, sobre todo no Cantábrico, o sea, nas Rías Baixas, o sea, no norte de España, e canto máis achegados ao mar, como é o meu caso, máis como é o de Rosalía. Aquí poderíamos xa trasplantar, pois, por exemplo, a partir de febreiro, pero eu, como non conozco a túa horta, aínda que esteas ao lado do mar, estou casi segura que non vai haber hielo, o sea, heladas, pero si ti cando te levantas pola mañán en un caldeiro que deixastes con agua ali a intemperie, hai un disco de hielo flotando en algún momento, aínda non o trasplantes, porque vai a sufrir, vai a pasalo mal. Entón, espera hasta que sea o último riesgo da última helada do ano. Me supoño que en marzo, a finales de marzo e a primeiros de abril, sería a mellor época para facer o trasplante.
Agora, consellos que che vou a dar para os naranxos, po naranxo, porque, como vos dixen, cada vez teñen máis enfermedades. Iso é por culpa do clima, eso, que só o dixen, pero, bueno, non sei por que me fun para atrás, repetime, teño a cabeza así un pouco abombada. Pois, o furado no que o plantes, tes que quitar, polo menos, a densidade, o sea, o equivalente a un capacho de terra, sacarlo, facer un burato de polo menos, non digo máis, pero 50 por 50 por 50, ou máis, se a túa terra é moi dura. Me explico. Se ti, por exemplo, empezas a facer un furado para trasplantar un árbol calquera, que me dá igual que sea un naranxo, non hai frutales que soporten os encharcamentos, entón isto vai para todos os trasplantes de árboles, e son consellos meus. Agora mismo, como está chovendo tanto, mirade cal é o sitio que menos encharca a agua na vosa horta, porque vai haber un sitio da horta que está seco e que podedes andar ben, como se anduverades por aquí. Está duro, aguanta ben. E vai haber outros sitios nos que emposa agua, polo que sea, porque hai un muro, porque hai aguas subterráneas, porque hai o desborde dun río cerca, porque, polo que sea, hai un sitio no que encharca agua. Nese sitio non plantedes frutales porque van a pasar o inverno con as raíces totalmente empapadas e iso non é bo para ningún árbol. O sea, nese sitio non. O sea que ahora mismo, en diciembre, xaneiro, febreiro, é a mellor época para miraredes na vosa horta cal é o sitio máis secano, digamos, donde o inverno non lle fai pasar tan mala pasada. Despois, o que vos dicía de sacar a terra, ti estás cavando para facer o furado, non? O consello que che dou, por exemplo, de 60 por 60 por 60, o sea, facer un dado de 60 centímetros de cúbicos, digamos, non? E sacas esa terra. Pero resulta que aos 30 ou 40 centímetros, mi madriña querida, estaba durísimo, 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 durísimo. Con máis razón, tens que cavar un pouquinho máis fondo, que podían chegar 30, un furado de 30 por 30 por 30, 30 centímetros cúbicos, pois, home, para un frutal estaría ben, pero sempre vai a depender do que te encontres, porque se te encontras aos 30 centímetros un tipo de chan que é, como se di, rasillón, arcilloso, que ten como pedra desfeita, que ten como se fora un tipo de barro que está moi compacto, que está moi duro, con máis razón, tens que coller o pico e cavar un pouquiño máis fondo, porque se ti non eres capaz a romper co pico, ou capala, ou co que queira, co que esteas facendo o burato, non eres capaz a facer o burato cómodamente, máis difícil lle será facelo ao árbol cando lle empecen a medrar as raíces. Non crees? Vaise a ver enclaustrurado. O sea, que se a terra é holgada, solta, negra, bonita, 30 ou 40 centímetros de cúbicos, pois chegaríanlle, pero se non podemos chegar a 50 ou 60. E a terra que sacas, ti despois, bueno, pos o teu frutal, recordade sempre, os frutales, o 99% dos frutales van a ser inxertados, de inxerto. E o inxerto pode estar case a ras do chan, da raíz, ou pode estar un pouco máis alto. Vos tendesvos que fijar. Vese como unha cicatriz. É moi fácil de detectar. Se non estades acostumbradas a saber o que é un inxerto, vos buscade o tronco, desde a raíz, buscade no tronco como unha deformación que xa está curada. Unha deformación, unha cicatriz bella curada, un engrosamento, un cambio como de tona, que ás veces é como o porta-inxerto de diferente especie, pero dáse ben co inxerto que lle puxeron. Bueno, con todo isto, quero dicir que os inxertos teñen que quedar todos de fora, sempre. E se é un inxerto que está inxertado moi cerca da raíz, non é dos máis recomendables, porque non podes enterralo moito. Así que tendes que calcular para deixalo a ras de terra. Pero ainda así,
O de facer o furado grande é super importante, para que cando as raíces empecen a expandirse non se topen con murallas de ferro. Entón, a terra que sacástedes é moi importante que a mescledes con, si é unha terra dura, e se non tamén, que a mescledes, por exemplo, con a mitad con area inerte, o sea, area de canteira, area que podedes ir comprar a calquera tipo de sitio donde venden material de construcción, o sea, donde venden bloques, ladrillos, cemento, tamén che venden area, e normalmente esa area xa vende canteira, o sea, é pedra moída, son minerales, pero é máis inerte que a terra que tes ti na horta posiblemente. E podes sobresaturar unha planta recién trasplantada de nutrientes que non necesita, porque recordo que non é o mismo plantar un tomate ou un pimento que necesita o alimento de inmediato, o sea, necesita nutrientes e fertilización de inmediato porque é unha planta que medra enseguida, que en 5 meses está dando kilos e kilos de tomates ou de pimentos ou do que sea, necesita fertilización inmediata. Tan pronto empeza a expandir raíces, xa necesita fertilización. Pero eu recordo que os frutales non traballan así, menos un naranxo ou un... Non debería de dar o primeiro ano nin o segundo, e se dá moita fruta quitádella, porque o primeiro que ten que facer é medrar. E se son árboles destes que veñen con... como dan os ollos... árboles que veñen xa con fruta porque é como máis vendible, tamén lle podedes quitar, porque non fai nada aí, non resta vitalidade, o árbol o que ten é que sentarse. Entón, recórdovos que os frutales poden tardar 3 ou 4 anos en medrar, empezar a dar unha pequena colleita, hasta chegar, pois, a dar unha colleita excelente a partir do 5º, do 6º ou do 7º ano. Bueno, no caso dos aguacates incluso pode tardar algo máis. Bueno, pois esa terra que quitades, mezcladia con algo inerte, e tamén vos aconsello mezclala con gravilla, que tamén se compra no mesmo sitio onde comprades a area, materiales de construcción. A gravilla, por si lle chamades vos de outra maneira, son cachiños de pedra rota en cachiños pequenos. Hai gravilla que ten este tamaño e hai gravilla que ten, pois, tamaños máis grandes. Da igual, o importante é que o furado no que plantedes, o árbol, cando empece a expandir raíces, teña como huecos polo que moverse libremente sin toparse con unha terra moi, moi dura. Xa había onde puxer as gafas. E iso, volvedes toda esa terra, pero xa mezclada con eso. Si cerca da vosa casa non hai un sitio de materiales de construción donde comprar area e gravilla, o que podedes comprar é en calquera tienda agraria, vades a poder encontrar arcilla expandida, por exemplo. A arcilla expandida non é máis que un tipo de arcilla precisamente que está expandida, sométena como a uns tratamentos de humedade e de calor, e o que fai é expandirse. E o que fai é ocupar sitio. Absorbe agua, non deixa que abajo en exceso, pero é como un reservorio tamén de agua e de nutrientes, porque fai como se foran pequeniñas esponjas. O sea, que podedes usar eso, ou perlita ou areolita, pero, bueno, a arcilla expandida neste caso é como máis económica, non? Fai falta un saquiño, ao mellor un par de kilos ou así, para mezclar ca terra, que ven genial. Pero, bueno, a arcilla expandida ven genial para casi todos os cultivos do mundo, e estades falando tanto e eu non estaba lendo os mensajes, porque me chalo. Pero, bueno, quería deixar claro o de como plantar ben un frutal, como trasplantalo, porque me parece importante, porque estamos na época de trasplantes. O sea, ahora mismo, oh Dios, que rico está este mel. Ahora mismo empezas a haber un montón de frutales á venta para facer o seu trasplante. Entón era interesante explícalo. Gracias por enseñarnos lo que tú sabes
y te expresas muy bien, claro, y alto, y fácil. Y fácil de entender todo. Eres un encanto, yo aprendo mucho con tus consejos. Gracias, gracias, gracias. Moitísimas gracias, Elizabeth. Gústame explicar as cousas con sencillez, aínda que ás veces uso tamén palabras técnicas, non por nada, si ás veces porque me chalo eu, pero porque sempre me apasionou a botánica, a biología, bueno, entonces pois estudio e quero aprenderme os nombres das cousas ben, ás veces soltoas, pero non intento que non, para que a xente non diga de que está falando. Bueno, ás veces soltos porque me interesa que aprendades os nombres. Por exemplo, para min é importante que aprendades a saber que tipo de plantas son as solanáceas e que tipo de plantas son as crucíferas, por exemplo. É importante, eso sí é importante para unha horta. Sobre todo para falar de temas de rotación de cultivo, para non agotar unha terra. É interesante, moi interesante o rotar cultivos. E a mellor maneira de rotalos, en vez de ter unha lista interminable de cousas que tu ves plantadas, de cousas que podes plantar despois, se tu ves plantados chícharos que planto agora, é moito máis fácil aprenderse as familias das plantas. Pareceme un vídeo interesante que teño que facer. Poñervos claro non sei, 8 familias de plantas, 7, 8, 9, todo máis, familias de plantas de cousas máis comúns que plantamos normalmente nas nosas hortas e explicarvos cal é cada unha, porque así vaivos como quedando o nombre, sin ter que poñerse a chapar ou a estudiar, é moi interesante para moitas cousas. Non sei, por exemplo, hai as familias de plantas suelen compartir plagas e enfermedades. Cando falamos de plagas, falamos de bichos. Se dis, esta planta ten unha plaga, pode estar enferma por culpa da plaga, pero esos son bichos. E se falamos de enfermedades, poden ter hongos, bacterias, virus ou... Explícome, unha cousa é unha enfermedade e outra cousa é unha plaga. Entón, hai as familias de plantas, eso, suelen compartir. Ti dis, pois, mimá, tuven aquí os tomates e colleronme mildio, vounos arrancar porque se non me dá tempo a plantar outros, vou plantar os pimentos estes que tiña aí, que é a mesma familia de plantas, vamos a ter o mesmo problema. Ou dis ti, bueno, pois nin tomates nin pimentos, vou a plantar patacas, porque senón va a ter a mesma enfermedade, pero resulta que a pataca tamén é solanácea. Entón, que deberíamos de plantar aí? Pois outro tipo de planta que non lle afecte esa enfermedade. Cambiando a familia, xa casi solucionas o problema. Así que, tarea pendiente, facer un vídeo explicando familias de plantas, sin irme moito polas ramas, pero falarvos das familias de plantas. Pareceme interesante. Quería meter a man aquí nos bolsillos, non teño bolsillos aquí. Cris, a xente non entende. Víctor, és gallega? Sí, Víctor, hola, que tal? Son gallega. Mandar corazones. Non é mandar dedos. Ai, madre chispa, que tanto escribides hoxe, Dios mío, pero hoxe estades escribindo moito máis rápido do que eu falo. Vamos allá. A ver. Andamos fatal cos dedos. Bueno, nin tan mal, 200 me gusta e son des 225 personas. Eso está moi guai. Joder, moito me gustaría chegar un día a 500. Nunca pasamos de 200 e pouco de personas, no directo. E non sei por qué. Sempre tentes máis que facer ou que? Bueno, a ver, hola, llegué tarde, ya puse el me gusta, después veo la totalidad. Fui a comprar aguacate, tenía de 2 tipos de fruto, uno con la piel muy lisa
e outro con granitos típicos. Hai diferencia de sabor? Sí, claro, hai diferencia de sabor. Hai diferencia de sabor. O máis interesante do que fixestes, Isabel, é que vas a ter dous tipos diferentes de aguacate. Me imagino que é o gas, e o outro me imagino que é o bacon ou o fuerte. Pero así, só por eses detalles, non sei. O máis interesante do que fixestes é que vas a ter dous tipos de aguacate na túa horta. E iso é moi interesante para a polinización, porque axúdase moito ca polinización cruzada, porque os aguacates, bueno, xa vos lo teño explicado, que teñen na mesma floración o macho e o femia. Abre pola mañán sendo macho, serra, depois abre pola noite sendo femia, e se coinciden todas ao mesmo tempo, non coinciden, ou cando abren todas as femias chove tal, ou cando abren os machos mollas o polen, que é moito máis fácil a polinización se hai máis de un aguacate. E se son dúas variedades, como ti fixestes, o sea, está genial. E máis de que haga diferencia de sabor, que si vai a haber, é máis ben como se vayan a dar na túa zona, porque os aguacates son igual que todas as frutas do mundo, hortalizas, de todo do mundo, o seu sabor vai a depender moito do sitio no que está, de como está fertilizado, de como está coidado, de cal é o seu medio ambiente, das horas de luz que lle dea, é que son tantos factores que é como comer, non sei, unha fresa en setiembre e da mesma planta de fresa comela en agosto, e da mesma planta de fresa comela en marzo, por exemplo. A mesma planta de fresa, ten bo sabor esa fresa? Sí, claro que ten bo sabor, pero non é o mesmo comela cando lle madura con moito sol, cando está máis contente e máis alegre a planta, que cando está fría, que as raíces están frías, que leva como pode a cabo e a bo término o fruto a prove, non vai a saber igual, é a mesma fruta da mesma planta. Entón, a túa pregunta vai a ter máis que ver en como se encontren na túa horta que a diferencia de sabor de un ou outro. Iso pasa con todas as plantas, Mira, hai unha... Moi boas tardes desde Lira. Hola, que tal, Alfredo? Moi boa tarde, Alfredo. Rafa Nieves Álvarez es que Nusca non me quiere e yo sufro. Por que? Como que non che quero? Conoces al Choca? Sí, conoso. O como non vou conocer? Hola, desde Orense. Podías decir... Hai unha lesma por aí. Hola, chego remate. Podías decir que poñas dentro da botella que se colguen os frutales pa mosca blanca? A ver, saleu unha caramecha. Onde está a lesma? Non a vexo, Marchou. Repite la pregunta, Ládor. Madre mía, escribides moitísimos. Repito la pregunta, porque me parece interesante. ¿Se puede injertar mandarina en un naranjo? Sí, claro que se pode injertar. De feito, son compatibles. É como se queres inxertar un tipo de masán en unha masanceira diferente, pero, bueno, non é o mellor sistema. O sea, se tes un mandarino e se tes un naranxo, eu o que faría se quero ter como duplicado ese mandarino, faría un acodo aéreo. Vídeo pendiente tamén de como facer un acodo aéreo, pero explícovolo, senón, pois, mentres non tendes o meu vídeo, mirade por aí vídeos en internet que hai un montón. Os acodos aéreos é como se fora unha réplica duplicada exacta do árbol que vamos a duplicar. É como unha doli, é como un clon. Hai que escoller unha boa rama,
que estea como ben formada, velo como con visión de futuro, de dicir, bueno, ten que ter un tronco e 4 ramas principales, o sea, buscar unha rama, facerlle un daño e sacarlle a tona, a piel, de alo menos 1,5 cm, toda alrededor, rascar un pouquiño e iso cubrilo con terra húmeda, haina que manter húmeda, é mellor facelos agora xa en este tempo, que van a enraizar ben. Bueno, non sei de onde eres, díxome de onde era. Ládor, non sei de onde eres. E cúbrelo con un plástico ou con papel de aluminio. Mellor con papel de aluminio, por que? Porque se o faz neste tempo, o papel de aluminio deixa correr agua, para dentro sempre se vai a manter húmedo, e ainda encima apórtalle como un pouquiño de calor. E en un par de meses, todo máis 3 meses, vas a ter un montón de raíces en esa ferida que fixestes. Solo tes que cortar a rama e tes como un duplicado de un árbol productivo xa para plantar en outro lado. Ese é o meu consello, Eu antes de inxertar unha mandarina en un naranxo, porque, non sei, é que me dá pena, porque vas a ter que ter moi en conta, moi en conta, que as ramas do naranxo non pasen por riba do da mandarina para que non se solapen, ter sempre vigilado o inxerto, porque sabes que un naranxo brota moitísimo, non é como unha masanceira ou así, non? Que tes como máis controladas as ramas. Un naranxo é como máis a lo loco, botando ramas por todos os lados, é máis denso, non? Non sei, pareceme como que é moito máis difícil de coidar, pero que se pode facer, sí, claro, pódelo facer. Hola, cheguei tarde. Madre mía, que vin eu por aquí. Buena tarde, desde Cali, Colombia. Mi madre, me dixo eu que hai xente de todo o mundo. Hola, Alicia, que tal? Un pouco tarde, pero aquí estou, atenta, aprendendo contigo. Pois moitas gracias por estar aquí. E a lesma non encontrei en Monse. Bueno, igual marchou. Vivo en Marín. Vale, o sea, aquí ao lado. Pero la idea sería coger una rama del mandarino de mi padre e injertar en el naranjo de Covelo. Pero en Covelo sí que fai moito máis frío. A mellor o inxerto agora non o deberías de facer, deberías de esperar a finales de marzo polo menos, porque en Covelo aí sí que fai moito frío. Entón, habería que esperar. Pero, de verdade, Ládor, sí, ou Lador, non sei como se di. Eu iría facer ao naranxo de teu pai un par de acodos aéreos. Son facilísimos de facer. Ahora mismo, a ver, busco si o mandarino ahora mismo está acabando de madurar as mandarinas, espera tamén, espera un mes máis ou así, vale, hasta finales de febreiro ou así, porque non podes facer un acodo en unha rama que está aínda encima co fruto, cas mandarinas, que as está acabando de madurar, porque son moitas cousas po mandarino, ao mesmo tempo, non a vez. Pero eu faría un par de acodos aéreos, e xa terías un mandarino para plantar en Covelo. E máis, se faz agora os acodos, en 2 ou 3 meses xa terías o acodo para levar para Covelo, non? Para leválo para trasplantar. Só levarías con raíces e poñeríaste, estamos a mediados de xaneiro, febreiro, marzo, poñeríaste en abril, pois sería a época perfecta para facer o trasplante en Covelo, porque en Covelo en abril xa non hai heladas, e buscaríalle o sitio e tal. Intento, fai un par de acodos aéreos, fai outro para min. Mira, fai 3 ou 4, se o naranxo é grande é bo, porque penso que é moi interesante o naranxo que ten o teu pai para querer facer eso, o sea, fai un para min tamén, e porque damos un día esa mudase en abril ou así. Le comenté a unha amiga que te ve sempre, eres unha gran estrella mundial del mundo de la botánica, eres increíble. Muchísimas gracias, Elizabeth. ¿Cuántas coronas de reina? Corona de reina, Dios mío.
Tens que facernos un vídeo de acodos serios. Totalmente de acuerdo. Mira, no entiendo el catalán, lo siento. Pues yo tampoco entiendo el catalán. También lo siento. Luzquiña, moitas gracias por esta hora de sabiduría. Esas son as 8, rechispa negra. Que logo me pasou o tempo, Dios mío. Que estaba contestando, que xa non me acordo. Que teño que facervos un vídeo de acodos aéreos. Mirade, non fago máis vídeos para o meu canal de YouTube non por falta de ideas, prométovolo. Teño tanto para vos contar e dame tanta pena ás veces estar facendo algo e dicir que en todo, isto teño que facer un vídeo, para isto teño que facer un vídeo, recetas que eu teño. É falta de tempo. O sea, teño que facer unha cousa importante na miña vida. Tomín unha decisión, pero aínda non quería dicir. Pero teño que facer máis tempo para estar ca xente do canal, para estar con vos, para facer máis vídeos para o canal, porque a verdade é que gústame, préstame, a xente respóndeme, mire, son des 200 personas en directo e hai 218 me gusta. Pois, por min xa encantada. Non sei, eso, que teño que facer o vídeo do acodo aéreo, teño que facer moitos máis vídeos que tal, que eu sei, e que estou en poñerlle fin a tanta saturación de traballos na miña vida para poder dedicarme a menos cousas, pero con máis énfasis. Entón, pois eso, bueno, pois miña querida xentiña, xa vexo que aquí yo acacho según el día e entón o que tens que facer é escribir un libro. Claro, como me sobra tempo, en vez de dormir polas noites ou así, pois hola, yo me ofrezco para ser tu secretaria. Vale, los vídeos los veo repetidos 40.000 veces. Que estaba aquí Xavier, que xa me extrañaba a min, o que pasa que non lle vin o de Xavier, solo entra para dicir hola, profe, chao, profe, boa semana e vémonos os xoves. Así que nada, pois nada, vémonos o jueves. A semana pasada non nos vimos, claro, porque tuven que anular a clase que non estaba para falar con xente. Así que sí que teño que retomar todo, con moitísimas ganas. Non vos preocupedes que vai con moita ilusión, con moitas ganas, porque, non sei, é o meu é falar, mirade para aquí, levo aquí unha hora falando eu sola, Dios mío, así que imaginadevos se non me gusta falar e facer vídeos, é así. E outra cousa, cada vez importame menos a xente que me di haces los vídeos demasiado largos, hablas mucho. Cada vez importame menos, porque eu son como son, e teño que falar, e teño que contar as cousas como eu as quero contar, e a quen lle parecen moi largos, de verdad sobran vídeos de 3 segundos que explican exactamente o mismo que explico eu en media hora. Con eso vos dicen todo. Así que, bueno, miña querida xentiña, un bico moi grande, coidadevos moito, portádevos ben, vémonos aquí para a semana, e vémonos durante a semana, por aquí polas nosas redes. Así que, hasta logiño.